Bueno, pois moi boas tardes, noites a todos, xa estamos todos, imos a comezar este pleno ordinario, esta sesión ordinaria do mes de outubro do ano 2025. Comezamos coa orde do día, aprobación, punto número 1, aprobación se procede da acta do pleno ordinario do 21 de setembro de 2025. Se alguén ten algo que engadir, se non dámola aprobada por asentimento. Punto número 2, aprobación se procede da acta do pleno extraordinario do 13 de outubro de 2025. Non sei se alguén ten algo que decir, senón tamén aprobámola por asentimento. E pasamos ao punto número 3, que é unha proposta do POS da Diputación. Neste caso, é o POS adicional 4/2025. Estamos a falar de unha cantidade de 421.000 euros, 421.181,73, e que neste caso pois van a ir destinados na súa totalidade a gasto corrente. Como ben saben, xa no mes de xaneiro se levou tamén outro plan que iba a 797.000 euros aproximadamente destinado tamén a gasto corrente. Naquel caso foi íntegramente ao servicio de limpeza. En este caso, pois, vai destinado ao servicio de alumeado público e tamén 350.000 euros ao servicio de alumeado público, e a parte restante, ata os 421.181, vai ao que é o servicio de limpeza viaria. Polo tanto, pouco máis que engadir de momento, decir que este plan POS adicional leva invertidos en gasto corrente neste Concello 1.218.000 euros no que vai de ano. Grupos que desexen intervir. Sí, señor Furones, ten a palabra. Boas tardes, grazas, señora alcaldesa. Benvidos todos e todas os que nos ven e os que estades aquí. Grazas a todos. Ben, eu vou ser moi breve. Por suposto, non está dentro da miña intención privar os veciños de unha subvención que creo que é necesaria, que aparte creo que se pode empregar bien. O único que sí teño unha salvedade de decir que, bueno, pois espero que a xestión que se faga desta subvención pois sexa mellor que o que a señora Pouso tuvo no outro día a explicarnos que se facía mal no goberno anterior, que tamén era da súa responsabilidade. Moitas gracias e pouco máis que engadir. Gracias. Vou abstenerme. Gracias, señor Furones. Señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. Ben, outro día se falaba de gobiernos social comunistas con coleguis nacionalistas. Imagino que se refería á Diputación e que vai a rechazar estos cartos que veñen dados por parte dun goberno socialista que dirixe a Diputación e que utiliza criterios obxectivos para facer este reparto, polo que Ribeira se ve beneficiado alcanzando casi, se ven a inversión, era que decía a alcaldesa, o total é bastante superior, chega a 2,5 millóns este ano. Respecto á proposta que se nos fai, sinalar que, bueno, cando estaban na oposición falaban de falta de ambición, decían que, bueno, que había que aumentar, e incluso tiñan 22 propostas para levar a cabo. Eu entendo que cos cartos dos que estamos a falar, levar a cabo as 22 propostas é bastante complicado, pero unha, polo menos, facer unha inversión, levar a cabo o que sea un tipo de saneamento ou algún tipo de servicio para os veciños, nos parece que debería ser a forma de actuar. Xa non digo, pois eso, Forcadiña e Falcoeiro, como propoñían, a canalización e recollida en Artes, rehabilitar a Casa da Cultura en Carreira, o saneamento en Muiños, pistas deportivas en Olveira, segunda fase de aceras en Coroso, que incluso chegou a vir ao pleno pola súa parte. Nada desto agora que están gobernando se trae a pleno. E ademais, bueno, nós levamos a cabo, igual que se facía anteriormente, pero cunha resposta por parte da población, unha pregunta para que se trasladara por parte dos veciños cales eran as actuacións que eles entendían que había que levar a cabo. Houve máis de 300 respostas, nin unha sola delas se ten en conta actualmente
repito, entendo que fai falta levar a cabo gasto corrente, pois as contas do Concello están tensionadas, están como están, xa o decíamos no seu momento, pero claro, nos mantemos o mismo discurso que había, é dicir, si se pode levar a cabo unha actuación, tense que levar a cabo, levar o 100% a gasto corrente nos parece incluso excesivo, pois cando se truxo o primeiro POS se propuxeron obras para todas as parroquias, a excepción de Ribeira, se decía que Ribeira estaba olvidada. Pois agora se olvidan todas directamente, xa sei que o alumeado e a limpeza se leva a cabo en toda a Ribeira, pero dotar de servicios aos veciños, aproveitando que a Diputación está facendo este bo traballo e nos está permitindo levar a cabo estas inversións, nos parece que é algo necesario. Polo tanto, obvialo, nos parece que é unha desconsideración que os veciños, pois esa posibilidade de levar a cabo inversións non se ten todos os días. Polo tanto, igual que se dixo anteriormente, non vou votar en contra por parte do Partido Socialista, nunca fixemos ningún tipo de oposición ao POS, pero tampouco eu vou votar a favor. Pola miña parte vou máster. Nada máis, moitas gracias. Cuarta, señor Pérez Barral, ten a palabra. Perdón, señora Pouso, ten a palabra. Ben, boa noite a todos e a todas. Como ben, xa se decía aquí na parte introductoria por parte da señora alcaldesa, estamos para aprobar a que imos a dedicar ese importe do POS adicional 4/2025 polo importe de 421.181 euros e informar tamén que tiñamos opción de destinalo ben a financiamento de gasto corrente, ben a actuaciones inversoras ou ben a amortización de débeda. Como vostedes saben, isto é unha parte dese POS do ano 2025. Traíamos en plenos pasados, pois aquí íamos a dedicar o POS que inicialmente a aportación da Diputación da Coruña ao Concello de Ribeira correspondeunos a cuantía de 1.646.437. Unha parte importante desta cuantía no seu momento decidimos adicala a actuacións inversoras, a parte de dedicar tamén pois ese financiamento do gasto de servicios sociais e tamén a amortización de préstamos que temos ca Diputación e, aparte, pois outra cuantía adicábamosla tamén xa no seu momento a financiar ese gasto de limpeza viaria. Como xa ben se dixo aquí, temos o orzamento tensionado, temos un orzamento no que se ven sufrindo un incremento de gasto pois ocasionado dos diferentes aumentos de precios que todos somos conscientes que temos en todos os ámbitos e o Concello, que non é alleo, pois, digamos que como un consumidor final máis, pois tamén se ve afectado por eses incrementos, tanto nos distintos contratos nos que temos que facerlle frente a eses pagos ás concesionarias prestadoras, estou a referir pois a ese contrato de tratamento de recollida de limpeza, como a ese tratamento dos residuos sólidos con Sogama, que tamén supón un incremento considerable en esta cuestión. Pero, aparte de esos, ou como pode ser o tema da depuración, pero aparte de esos grandes contratos que temos que nos supón tamén un incremento de gasto, eu facíalles fincapé xa na miña etapa do goberno tripartito a necesidade imperiosa de facer un control riguroso do gasto. Unhas advertencias que lle facía reiteradamente, pero que inicialmente vostedes arrancaron con moi boa vontade, pero paulatinamente foron collendo outros derroteros. E foron collendo outros derroteros sin que esta concelleira tuvera coñecemento, porque vostedes facían as propostas e o señor alcalde as firmaba sin que previamente pasasen pola Concellalía de Facenda. E que nos encontramos cando chegamos ao final con esa moción de censura e con ese agotamento da situación presupuestaria? Pois encontrámonos, señor Puerta, señor Furones e señor Barral, con que as partidas de gasto
que podíamos nós, que tiñamos marxen de maniobra para controlar e para facer un esforzo en reducción de gasto, nada máis lonxe da realidade, senón que aquí están as cantidades que se desbocou o gasto. Se desbocou pola falla de control que tiveron vostedes. E vou a ser concreta. Señor Barral, vostede, como a mí, no seu momento, criticamos en numerosas ocasións esas cuantías que se dedicaban a publicidade e propaganda de órganos de goberno. Ben, estábamos con un orzamento prorrogado de 35.000 euros, señor Barral. Cando vostede deixou de ser alcalde, levaba gastados 43.397. E en outros traballos, pois tamén sobrepasou vostede a partida. Pero se nos vamos á área de cultura, aínda tendo en conta que entrou en funcionamento a nova infraestructura do auditorio, encontrámonos con que sobre o presupuesto prorrogado temos un exceso de gasto superior a 50.000 euros. E non me invento cifras, están aquí, no estado de execución. E xa se nos vamos ás áreas de festexo e turismo, eso xa é un pouco un mundo aparte, porque si, señor Puerta, partía usted con un presupuesto prorrogado de 266.000 euros, ten contabilizados como comprometidos 263.000, pero temos facturas no queixón de preto de 100.000. Entonces, non lle extraña a vostede, eu son consciente desa necesidade que temos de investimento no Concello. Estamos todos os días tendo demandas por parte de veciños de necesidades de actuación en servicios básicos, en arreglar carreteras, en limpeza de cunetas ou en outras infraestructuras como é levar servicios básicos, aproximar servicios básicos a vivendas. Pois mire vostede se estaría mellor destinado este pos a esas cuestións que non a gasto corrente. Pero acábolle de decir que xa solamente, así por encima, a parte das obrigas que temos con contratos de grandes empresas e concesionarias, aquí temos máis de 150.000 euros de gasto, así, en cuestións que podían ser perfectamente controlables e eses gastos podían haber sido minorados no seu momento. Vostedes estaban a outras cuestións, estaban por tirar pa diante de calquera maneira e para o vindeiro pleno do mes de novembro, se non hai un extraordinario, sí que traeremos para facer un recoñecemento extrajudicial, porque evidentemente os proveedores necesitan cobrar. Damos o agradecemento, como non pode ser de outra maneira, a Diputación Provincial por ese esforzo que fai para axudar aos concellos, que en esta partida aporta para os 93 concellos da provincia a cuantía de 22 millóns de euros. Rematando, señora Pouso, por favor. Remato, para repartir entre eses 93 concellos e a verdad, os 421.181 euros que lle corresponden a Ribeira, a verdad é que nos son moi necesarios e veñen moi ben para financiar precisamente ese gasto corrente. Mais nada, moitas gracias. Señora Pouso, señor Pérez Barral, ten a palabra. Grazas, señora San Pedro. Boa tarde. Ben, pois o que hoxe traemos a debate plenario é o destino de onde se van a gastar 421.000 euros que nos concede a Deputación da Coruña para que o Concello de Ribeira poida realizar investimentos ou gasto corrente. Ben, acabamos de asistir aquí a unha desculpa non pedida da señora Pouso Maneiro e, por tanto, a unha acusación manifesta. A min gustaríame preguntarlle, señora Pouso, é dicir, ata o día 29 de setembro traballaba con este goberno de maneira perfecta e a partir do día 30 éramos os demos co corno e co tridente. É dicir, vostedes estánse dando conta de que levan 2 anos e medio traballando con nós, non pasou absolutamente nada, e a partir do día 30 fomos os malos da película en todo momento. Iso demostra, porque a xente non é parva, que teñen que xustificar de alguna maneira a virada tan grande que acaban de facer, traizoando non só ao goberno municipal, non só a min como alcalde, senón tamén a concelleiros do seu propio partido e a militantes que se acaban de ir do seu partido. Verdad, señor Mariño? Pode dicir públicamente tamén como o están asistindo pola rúa ou, por exemplo, que os propios compañeros do seu propio partido o están deixando de lado, non?
Ben, señora Pouso, vostede tiña unha dedicación exclusiva para este Concello e, por tanto, entendo que vostede estaba facendo o seu traballo e moitas das cuestións que vostede di, pois, realmente non ten nin pés nin cabeza. Por tanto, máis alá de que agora teñen que facer unha disputa dialéctica con nós para confrontar, para xustificar esa traizón que vostedes acaban de facer, pois, bueno, evidentemente a xente de Ribeira terá que decidir dentro de moi pouquiño tempo que versión vai crer, porque, sen dúbida, a vosa é insostible no tempo, non? Pero ben, máis alá desas cuestións que vostede nos estaba mencionando, entrando por outros derroteiros, evidentemente eu sei que o orzamento pois ten dificultades, basicamente porque os ingresos non subiron conforme os gastos. Pero tamén é certo que na nosa etapa, na alcaldía e no goberno municipal, fun moi insistente en que había que apretar o cinto e, por tanto, non subir ningún tipo de imposto. Foi unha cuestión que sempre defendemos para non cargar as economías familiares da veciñanza de Ribeira. Pero ben, vostedes de maneira unilateral hoxe pois deciden destinar o 100% destes 421.000 euros a gasto corrente. A gasto corrente que irá destinado a limpeza viaria ou iluminación, pero iso non quere dicir que se vaya a mellorar o servizo, senón que o que vostedes están facendo é destinar unha parte deses 420.000 euros para tapar buracos duns contratos que vostedes asinaron hai 10 anos, concretamente no 2015. Os dous contratos veñen da época do Partido Popular e, por tanto, pois eses 421.000 euros non van a servir para renovar contedores, para aumentar o número de puntos de luz do noso Concello ou, por exemplo, para reforzar os equipos que hai no Concello de Ribeira. Para nada diso vai valer estes cartos. E, por tanto, quen paga as consecuencias desa decisión? Págana os veciños e veciñas das parroquias, págana os veciños e veciñas que a día de hoxe seguen carecendo de saneamento, de auga potable ou de pavimentacións no seu rural, na súa aldea. E dende o BNG creemos que iso pois, non é xusto. Non é xusto porque os veciños e veciñas deberían tamén, independentemente de onde vivan, pois desfrutar duns servizos públicos e dunhas mínimas calidades do propio Concello. E ademais estamos falando que son estes tres servizos, auga, saneamento e pavimentacións, de servizos que dependen directamente do Concello e, por tanto, non dependen de outra administración. E nós temos claro que modelo de municipio queremos. Hoxe non só se deciden 421.000 euros para investimentos ou gasto corrente, temos unha decisión máis alá deses propios fondos, non? Nós temos moi claro o modelo de cidade que queremos, era un modelo de cidade no que se priorizaban as atencións ás parroquias e, sobre todo, que se priorizaban aquelas demandas da propia veciñanza. E no conxunto das parroquias, en tan só 2 anos e medio, fomos capaces de lograr investimentos de 5,5 millóns de euros. E, precisamente, o grosso foi a saneamentos, pavimentacións e dotación de auga potable a vivendas que carecen deses servizos esenciais. E, por poñervos un exemplo, este ano, 2025, a Deputación da Coruña danos ao Concello de Ribeira 2,7 millóns de euros. E vostedes xa están pois, impedindo que 421.000 euros vayan a eses servizos básicos. E, por tanto, entendemos que iso, sen unha xustificación previa, sen un consenso entre os grupos, pero non só cos grupos, porque vostedes poderían, polo menos, ter a deferencia de falar coas asociacións veciñais, coas veciños e veciñas que necesitan ampliar eses servizos, pero tampouco o fixeron. Fronte a ese modelo, o seu modelo de destinar todo exclusivamente a gasto corrente, pois contrasta co modelo que se facía até o momento. Para que a veciñanza que nos ve pois teña coñecemento, este ano, dende o goberno que presidía, pois tivemos tomamos a decisión de deixar case 1 millón de euros en investimentos que se van facer ou que xa se están facendo nos próximos meses, non? E, sobre todo, son investimentos que se destinan ao rural, como son os seguintes.
en nunhas semanas veremos a pavimentación da Rúa Castelao, tamén a pavimentación da Miguel Rodríguez Bautista, ampliación de saneamento en Olveira, en Cristal, renovación da traída de auga nos Mosqueiros, en Castiñeiras, ou, por exemplo, a renovación de abastecemento de auga na Rúa da Griña de Palmeira, a pavimentación da Rúa Buenos Aires en Corrubedo, ampliación do saneamento nos Muiños en Oleiros, así como unha actuación que xa se está facendo de saneamento en Arribas en Artes. Pero que, ademais, deixamos 135.000 euros para abastecemento en Fafián, Mariño de Ribeira, 35.000 euros, pavimentación de Fernández Bermúdez, 79.000, rede de pluviais en parte do río en Carreira, 65.000, renovación de servizos da Rúa Lagarto, 70.000, Xenxides, tamén saneamento, 57.000, ou a pavimentación do camiño da Praia das Dunas, 46.000 euros. Por exemplo, son algúns remate, por favor, señor Pérez Barral. Xa está pasado en 2 minutos, por favor, vaya rematando. Un segundiño. Son 488.000 euros que tiñamos destinado directamente ás parroquias. Por tanto, nós creemos que o seu modelo é destinalo a uns contratos que xa nos deixaron aí afianzados dentro do ano 2015 e, por tanto, a nosa idea sería destinalo tamén a esos investimentos que nos están demandando os propios vecinos. Mate, por favor, señor Pérez Barral. Nada máis, non imos, evidentemente, a impedir estes investimentos no noso Concello, pero tampouco imos avalar que se destine íntegramente a gasto corrente. Grazas. Moitas gracias, señora Barreiro. Ten a palabra. Moitas gracias, alcaldesa. Boas noites a todos e a todas que nos escoitan en streaming e os que están aquí hoxe. Señor Barral, efectivamente, estamos tapando buratos, pero os que nos deixaron vostedes en 2 anos e medio. Tivo vostede hoxe aquí unha posta en escena, vamos, digna de un Óscar, pero a realidade é que temos o gasto corrente desorbitado que vostedes tiñan en máximos históricos, un plan económico financiero en riba da mesa e unhas facturas pendientes que non sabemos a canto estenden por cortesía do señor Suárez Puerta, que ademais quero lle decir, isto non tampouco é unha subvención de concurrencia competitiva, quero yo aclarar ao señor Furones e ao señor Suárez Puerta, isto é un dereito dos concellos, é unha transferencia que fai o Estado ás diputacións para que destine aos 93 concellos da Diputación da Coruña neste caso. Non é unha subvención en concorrencia competitiva, é unha transferencia do Estado e un dereito que teñen, é unha obligación por parte da Diputación. Non veña vostede aquí a poñerse flores. Non diga tampouco vostede que lle parece excesivo adicar isto a gasto corrente cando temos un furado da súa concellería que parecenos pouco serio que faga vostede esas afirmacións. Nós sí que temos que dedicarlo a gasto corrente pola situación, como digo, e como ben explicou a señora Pouso, son 421.000 euros que nos van a vir moi ben para bellas demandas de alumeado público e tamén de limpeza viaria, porque é unha das demandas máis máximas da veciñanza de Ribeira, e vostede debería sabelo, e, polo tanto, me parece a min que vostede non vai a apoiar unha adicación 100% a gasto corrente cando vostede ven en xaneiro deste ano de aprobar unha de 700.000 euros dedicada tamén a gasto corrente. Polo tanto, hai que ter un poquinho máis de coherencia, señor Pérez Barral, e, bueno, pola miña parte, nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Barreiro. Ben, pois para deixar aquí clara algunha cousa, hombre, decía vostede, señor Pérez Barral, que non é xusto que se adiquen 421.000 euros a gasto corrente. Vostede, no mes de xaneiro, dedicou 800.000, impediu que 800.000 euros fosen a obras de servicios básicos para a veciñanza. Pero, mire, xa llo explicaron por aquí os meus compañeiros. Neste momento, tal como está a situación económica do Concello, con esa falta de liquidez, con un PEF en riba da mesa, con ese gasto desbocado que fala vostede moito de apretar o cinturón, pero fixo de todo co gasto corrente menos apretar o cinturón, creo que a mellor das opcións é a opción máis atinada para poder traer aquí unhas contas que estamos tratando de que poidan vir aquí as contas do ano en curso a mediados do mes de novembro. Pois, mire, fai falta este gasto corrente e o gallá tuvéramos moitísimo máis. Porque, mire, non só se está falando pois de todos esos desfases en partidas, como pode ser festexos, como pode ser cultura, como poden ser outras moitas. A vostede tamén se lle enche a boca falando de saneamento e todo eso cando, mire, entre outras cousas, temos aquí un expediente
vale, aberto, en materia de saneamento por novos incumplimentos dos parámetros. Isto veu aquí a este Concello varias veces, vale? Veu varias veces, veu en abril, volveu a vir en maio, e mire, falo da depuradora, que se está incumplindo os parámetros de vertido. E vostede, entre outras cousas, no ano pasado, no orzamento, falaba dunha colocación e instalación de sistemas rayos ultravioletas por 102.000 euros, un silo da EDAR por 80.000 euros, había tamén... Ben, pois todos esos investimentos non se fixeron. E agora volvemos a ter aquí outro expediente do día 23 de setembro, que tiña 15 días para contestar. Estamos a ver se o damos contestado, porque se nos enche moito, como digo, a boca falando de saneamento e demais, e incumplimos o punto de salida do verquido. Hai un problema cunha arqueta das máis importantes que a ver como arranxamos, porque ten tamén un importe super importante ao que lle vai a haber que facer, vamos a ter que facer fronte. O contrato rematado do 30 de setembro. Nada fixeron vostedes tampouco por poñer pois andar de novo ese contrato, polo tanto creo que este mes xa vai a vir a primeira factura que tamén vai a haber que facerlle pois cargo. Polo tanto, eu xa lle vou dicir que nos esta semana vamos a reunir co técnico que fai a auditoría do sistema, pero que a todas estas cousas, todos estes problemas, máis alá de todas esas facturas que hai por pagar e outras que nos din que van a entrar e que todavía non entraron, pois hai que facer fronte. E non se lle fai fronte se non temos a suficiente liquidez para poder pagar pois todos estes problemas que temos en riba da mesa. Polo tanto, creo que estes 421.000 euros a estas alturas que estamos do ano e para poder sacar adiante un orzamento equilibrado e que teña sentido, pois nos van a vir moi ben. Así que, polo de agora, nada máis, vamos a pasar a votación deste punto número 3. Votos a favor da iniciativa. 13. Votos en contra. Abstencións. 8. Queda aprobado por 13 votos a favor e 8 abstencións. Moitas gracias. Vamos a dar paso ao punto número 4, que é unha proposición presentada polos grupos do Bloque Nacionalista Galego, do Partido Socialista e os concelleiros non adscritos sobre a integración da UCA no Sergas. Vai a ler a proposición o señor Furones. Señora alcaldesa, ben, a Unidade de Condutas Aditivas de Ribeira, a UCA, presenta unha serie de deficiencias derivadas da inacción da Xunta de Galicia, que é a administración que debe ostentar a dirección e xestión da mesma, a cal, hasta aí unos días, nunca tuvo intención de acompañar nin económicamente nin personalmente esta unidade. Todo isto provocou que fose o noso Concello, o Concello de Ribeira, o que debera afrontar os gastos precisos para manter o bo funcionamento da unidade, que actualmente conta con máis de 3.000 usuarios e usuarias de toda a comarca. Dende o noso goberno municipal sempre estivemos ao lado dos traballadores da UCA, manifestando a nosa intención de que a UCA se integrase dentro do esquema dos Sergas, ao final de conseguir que os pacientes pudiesen ter unha mellor e máis adecuada atención, evitar a duplicidade sen sentido de sistemas sanitarios que pola propia súa naturaleza non debe ser de carácter municipal, e deste feito incluso chegamos a asistir a múltiples reunións con organigramas que se cumpriron ou non se cumpriron por parte da Consellería da Manda FEGAMP. E incluso con medidas que tivemos en su momento que aportar, como foi a negarnos a asinar o convenio que imponían unilateralmente os Sergas. Dende xullo de 2023, a atención e dedicación que esta unidade tiña viuse aumentada derivada do traballo que realizábamos cando estivemos asumindo a responsabilidade de gobernar. Temíamos, non queremos, que a UCA se empregase exclusivamente como un xeito de emplear os alumnos da escola taller como unha cuadrilla de obras menores para tapar incapacidades de gobernos, incapacidades como pasou nostras legislaturas anteriores do Partido Popular, porque estas cosas, al final, o que promoven é deliberadamente unha estigmatización dos usuarios e usuarias que propicia o seu illamento social e que conduce a que o seu tratamento en moitos casos sexa inefectivo e que haya recaídas frecuentes.
Os pacientes de AUCA son seres humanos que requieren unha atención nuns cuidados moi determinados para conseguir que a súa integración sea completa na sociedade, cosa moi difícil de acadar, despois de pasar por unha etapa persoal e social moi dura, moi complicada na maioría dos casos. Por iso, o noso goberno entendía que os pacientes deben ser atendidos de forma correcta cos medios adecuados. Durante estes 2 anos, traballouse con este obxectivo. Se restaurou o cadro de persoal especializado en áreas como psiquiatría ou psicoloxía, que estaban sin habilitar dende anos anteriores, sustituindo outros as baixas laborais de outro tipo co persoal propio. No caso, moitas veces delas deberían haber corrido cargo do propio Sergas, segundo o convenio que eles mesmos propoñían. Se realizaron proxectos de restauración de distintos elementos culturais como dornas ou distintos traballos na Illa Sálvora como a Casa dos Profesorados, a colaboración con asociacións e entidades locais, máis dos concellos veciños, e tiñase en proxecto a restauración do edificio e das distintas salas da UCA, unha delas que xa están unha case a piques de rematar, que é a sala de grabación. Esta sala que estaba moi deteriorada, contribuiría á realización de actividades por parte dos usuarios tales como podcast ou grabación de panxoliñas para o fío musical no Nadal da nosa cidade, pero o máis importante que estaría destinada á realización de cursos de formación en edición e produción de audio para que os usuarios da UCA pudieran aumentar as súas capacidades laborales nun campo diferencial e facilitar a súa integración. Por iso, nos insistimos a que se adopten os seguintes acordos. Como número 1, que a Corporación Municipal de Ribeira solicite a transferencia da unidade de condutas adictivas evitando o desmantelamiento da mesma no xeito que está. A Corporación insta ao Goberno local e a Xunta a finalizar a restauración do edificio, especialmente, xa que está a piques de rematar, a rematar e usar de forma correcta a sala de grabacións, e instamos a que se continue adiante e que non se finalicen os proxectos formativos e terapéuticos xa postos en marcha por o Goberno local, tendo en conta a finalidade da AUCA. Moitas gracias. Gracias, señor Furones. Grupos que desexen intervir. Señor Suárez Puerta. Moitas gracias. Ben, a proposición que se trae versa sobre tres puntos que entendemos que son necesarios ahora que, bueno, estamos vendo que o Sergas por fin vai a asumir unha competencia que debería asumir desde o principio, que son, por un lado, os traballadores. Hai que ter en conta que dentro da UCA hai unha serie de traballadores, cada un deles cunha casuística distinta e personal, e, polo tanto, solicitamos que cando se faga esta asunción de competencias por parte da Xunta, que se teña en conta a toda a plantilla e que non se desmantele, pois poderíamos encontrarnos con que xente que está ahora mesmo desenvolvendo un traballo que se pode calificar de magnífico, pois a forma de traballar da UCA de Ribeira é un exemplo para moitas das UCAs de toda Galicia, pois se quedara sin poder seguir desarrollando a súa labor profesional. Por outro lado, tamén debemos ter en conta os usuarios. Hai que ter en conta que isto é un centro terapéutico, se ben non se suele ter esta idea acerca dele, o obxectivo final é que a xente que ten condutas adictivas de calqueira tipo poda tanto reinsertarse na sociedade como vense na proposición, acadar distintas capacitacións, como podía ser en carpintería, que se facía habitualmente antes, como en algún destos proxectos nos que poderían levar a cabo cousas diferenciais. E, por último, o centro, xa que temos un edificio que, bueno, igual algún descoñece onde está, igual que descoñece que se gastaron 18.000 euros nas festas de Aguiño por petición do señor que ten ao lado. Este centro require dunha inversión moi importante, así que arranxalo, adecualo e permitir que sea o mellor centro que poda levar a cabo este tipo de actuacións é moi importante, xa que senón nos podemos encontrar con que temos un centro que se vai a pasar aos Sergas e os traballadores non se pasaron porque tiveron algún problema, os usuarios se poden encontrar desatendidos ou o centro non está nas condicións adecuadas para poder desarrollar as necesidades que ten. Por lo tanto, solicitamos estes 3 puntos. Entendemos que son necesarios
e creemos que vamos a conseguir o consenso da maioría. De todas formas, como decía anteriormente, é importante que se teñan en conta especialmente os traballadores e os usuarios deste centro, pois todos os días se levantan e fan unha labor excepcional, así como tamén os usuarios do centro necesitan deste centro para poder reinsertarse na sociedade e poder levar a cabo o seu día a día da mellor das formas posibles. E se dende o Concello de Ribeira podemos entregarlle ferramentas profesionais ou ferramentas sociais, deberíamos intentar investir o máximo posible, pois a nosa obligación é invertir nos veciños. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor Suárez Puerta. Señor Mariño, ten a palabra. Antes de nada, señor Pérez Barral, no sé a qué se refería usted en su intervención anterior cuando habla de esos temas en las rúas. No sé si eso se refiere al señalamiento que nos hizo algunos concejales en el pleno de la moción, o usted está alentando, o alentando algún tipo de acosos o alentando algún tipo de cartelías. No sé si se refería a eso. Bueno, y vamos con la moción. Voy a leer literalmente lo que pusieron ustedes en la moción. Todo isto provocou que sexa o Concello de Ribeira o que debe afrontar os gastos precisos para manter o bo funcionamento da unidade. Resulta curioso el contenido de la moción, este contenido, señor Furones, cuando ha sido usted mismo el que ha puesto en grave riesgo la subvención de 384.000 euros aproximadamente que recibe la UCA. Ustedes, ya le voy explicando, ustedes han actuado con mala fe, al igual que hicieron borrando los archivos digitales de los ordenadores. Explico para la audiencia, cuando nosotros somos cesados por el señor Pérez Barral, ya figuraba en su despacho pendiente de firma el convenio con la FEGAN para recibir una aportación económica de la Xunta en el año 2025 y tenerla garantizada. Así nos lo comunicó el pseudoconcejal y a su vez secretario del alcalde. Le advertimos tanto a la señora Pouso como a un servidor que necesitaba firmarse ya, pues la fecha límite era el 16 de octubre. ¿Qué hicieron ustedes? Cero vacío. Nada. Usted, señor Furones, solo buscaba dejar tierra quemada para el futuro gobierno. No me ponga esas caras, que es así. Pero ustedes no han firmado, o mejor dicho, no hicieron ese trámite. ¿Saben por qué? Para intentar colar un fracaso al nuevo gobierno, provocando esa pérdida económica cuando solamente era firmar. Usted es consciente que el plazo, señor Furones, acababa el 16. Nosotros tomamos posesión el 13. Los trámites de firmas digitales llegaron el 15. Hasta el 15 no estaba operativa la firma. Una subvención importante para ayuda a los pagos al personal de la UCA. O usted le trae al pairo los trabajadores de la UCA. Señor Furones, señor Pérez Barral, intentaron ustedes hacer una oscura maniobra política para que este gobierno fracasara desde el primer día. Solo por eso tendría que usted estar ya fuera de este salón de plenos y caerle la cara de vergüenza haber dirigido la Concejalía de Sanidad durante 2 años y medio. Céntrese, señor Furones, tamén nos dice na moción, derivado do bo facer cando gobernamos. Que bo facer? Usted llama a buen hacer montar unha sala de grabación en la UCA para dejársela cuando era consciente de que este servicio pasaría a ser gestionado por el Sergas. Céntrese, señor Furones, que últimamente le veo muy disperso en sus discursos. Ya lo vimos en la moción de censura, con argumentos para la moción, después no veía claro a la candidata a la alcaldía y después era todo muy bonito entre el BNG y el Partido Socialista. Y aún encima tuvimos que acusar y recibir falsas acusaciones de coacciones. Pero volvamos al meollo del asunto, señor Furones. ¿De verdad solicita la continuidad de un estudio de grabación cuando estamos con la gestión de que el Sergas asuma la UCA? ¿Es usted consciente de que ya ha gastado usted en su departamento, y hasta aquí están las facturas, 5.094 euros en el estudio de grabación y más de 1.800 euros en mobiliario? Usted se ha gastado en sillones, en sillas giratorias, etcétera, etcétera, y usted es responsable del dinero público. Para nosotros, que éramos compañeros suyos, no sabíamos de todo esto hasta que estaba comprometida la inversión, como nos estaba diciendo antes la señora Pouso. Usted decide montar un centro de grabación en un centro sanitario. ¿Pero para qué? Dígame con qué objetivo. ¿Tenía aprobados algunos beneficios de esa actividad para los usuarios? ¿Existe algún informe médico terapéutico para apoyar esa construcción de ese estudio? Señor Furones, diga la verdad, ¿para quién era ese estudio? No me ponga esa cara, que sí.
En fin, lo suyo es digno también de cuarto milenio, al igual que otras cosas suyas, porque de verdad me sorprende este interés repentino por la UCA, teniendo en cuenta que usted fue concejal de Sanidad y responsable de Sanidad. Y repito, poco más que hizo que poner en riesgo una subvención importante, y ya vimos para qué va destinado el POS. Mezcla usted, señor Furones, una instalación sanitaria sin una entrada independiente para un estudio de grabación. Es para mirárselo, señor Furones. Les recuerdo que para hacer una sala de grabación también pueden venir aquí, que algo sería estas instalaciones. Y lo máximo de su desfachatez es que ustedes están vendiendo también al personal de la UCA lo que quieren oír. Señor Furones, es usted muy ladino. Para colmo de la desfachatez, hasta para ganarse el afecto del personal, están comentando a los sustitutos de gente con contrato temporal que van a pasar todos a ser personal del Sergas. Señor Furones, usted se ha convertido en una de las principales razones también para la moción de censura. Por lo tanto, no se preocupe. En 2 meses la UCA, su chiringuito de sala de grabación pagada por los vecinos de Ribeira, acabará en manos del Sergas. Allí se quedará su sala de grabación por los siglos, como símbolo del recuerdo de su mala gestión, señor Furones. Nada más, muchas gracias. Y le voy a decir que en la moción que plantea, nuestro grupo por lo menos va a solicitar que se vote por puntos. Nada más, muchas gracias. Gracias, señor Mariño. Señor Pérez Barral, tiene la palabra. Gracias, señora San Pedro. Señor Mariño, de verdade que non fai falta humillarse tanto. Queírase un pouquinho máis, ó. De verdade yo digo. Menudo papelón está facendo vostede. Pero menudo papelón. É dicir, vostede descoñecía entón que ese convenio do que fala estaba en riba da señora Pouso dende o día que chegou. Vostede descoñecía iso. Vostede descoñecía iso. Por favor, vamos a ver. Por favor, entendo. no, por favor. Non... Por favor, non crucen palabras, por favor, deixen falar ao señor Pérez Barral. Gracias, señora San Pedro. Pois, señor Mariño, como lle dicía, estaba en riba da mesa da señora Pouso Maneiro, porque ela estaba integrante da mesa de edificios da propia FEGAMP. É dicir, é que se pode buscar. A propia Federación Galega de Municipios e Provincias designou a 2 persoas do Concello de Ribeira. Unha era o señor Furones, que iba pola Comisión de Sanidade, e a comisión, a segunda comisión, e a señora Pouso Maneiro. E vostede debería sabelo. Eu xa sei que vostedes agora teñen que facer este papelón para xustificar unha moción de censura na que non hai argumentos para poder facela. Eu xa digo, queírase un pouquiño máis. Non se humille vostede tanto facendo este tipo de ataques, porque ata o día 29 de setembro éramos compañeiros, ou iso pensábamos algúns de nós, que éramos compañeiros, e vostedes, a partir do día 30, pois demostrouse que non. Pero, bueno, máis alá diso, porque agora parece que nos plenos se pode falar de absolutamente todo en cada punto, eu creo que nos temos que cinguir a cuestión, non? Vostedes tamén deberían saber, se non o saben, porque parece que agora descoñecen absolutamente todo o que pasou durante 2 anos e medio, parece que teñen amnesia selectiva, durante 2 anos e medio a UCA fixo un traballo encomiable, non só o seu concelleiro de Sanidade, senón tamén o propio persoal, todo o persoal, tanto sanitario como administrativo. Esa unidade de condutas aditivas xa debería ser asumida por parte da Xunta de Galiza dende hai moitos anos. Creo que levan décadas solicitando todas as unidades de condutas aditivas do país que a Xunta leve esa xestión. Deben levar entre 10 e 15 anos, máis ou menos, solicitando que a Xunta preste un servizo, que asuma un servizo que debería ser parte do Sergas, porque é un servizo sanitario que se lle presta á poboación que necesita algún tipo de pautas para deixar condutas tanto en drogodependencias como condutas aditivas ligadas ás tecnoloxías ou a calquera outra cuestión. E, ademais, non ten sentido que sexan os propios concellos os que manexen as unidades de condutas aditivas. Voulle explicar de maneira moi sinxela por qué. Porque na unidade de condutas aditivas de Ribeira hai pacientes que poden ser de Porto do Son, de Ribeira, da Pobra, de Boiro ou de Rianxo.
E, por tanto, o Concello de Ribeira estaba destinando 600.000 euros do seu orzamento, unha parte, evidentemente, estaba achegado pola Xunta, pero unha boa parte dos gastos asumiu o Concello de Ribeira, deses 600.000 euros. Mais alá dos gastos en enerxía, en mantemento do propio edificio, onde xa se destinaron máis de 360.000 euros do propio Concello, e ademais que recentemente instalábamos paneis solares para abaratar a enerxía. Evidentemente, iso demostra que un servizo que lle presta atención á poboación da comarca non debería ser un servizo exclusivamente financiado polo Concello e non debería ser un servizo municipal, non é unha competencia que teñan os concellos. Como non teñen outras, pero que a Xunta, ante a negativa de xestionar os rematando, servizos, señor Pérez Barral, por favor. Son os concellos os que teñen que paliar esa negativa. Gustaríame facer un recoñecemento, sí, a todo o persoal da UCA e tamén ao señor Furones cando dirixiu esa unidade, porque creo que é un exemplo a seguir, non só polo que se comenta na propia moción, de a rehabilitación de Aldea de Sálvora ou de embarcacións co que tivemos a sorte de entregarlle a Confraría da Dorna este ano que se fixo en contra de embarcacións. Remate, señor Pérez Barral, por favor. Pois unha Remate dorna xa. nova, senón que o propio persoal fai un grupo que é unha propia familia para todos os usuarios e usuarias. E compre recoñecelo tamén públicamente. Señor Pérez Barral, faga o favor. Grazas. Gracias. Gracias, señor Barral. Señora Barreiro, ten a palabra. Gracias, alcaldesa. Bueno, pois papelón o que acabamos de asistir agora mesmo a ver, cousas veredes, como decía Castelao. E esta sí que é unha iniciativa, como decía o señor Barral antes, excusatio non pedita, accusatio manifiesta. Esta iniciativa que vostede presenta aquí ás presas ou que presentan vostedes e correndo, ten como único obxectivo tapar un absoluto despilfarro de recursos públicos nun estudio de gravación, que ademais coincide, coas súas actividades de lecer, señor Furones, e que nada teñen que ver con unha terapia asistencial nin co beneficio das persoas usuarias que ali están. Porque vostede nin falou cos usuarios, nin os usuarios sabían para que era aquelo que pasaban horas ali traballando e construindo para vostede. Sí, simplemente, entre vostede, non quero saber quen máis, a verdade, que non quero entrar, estaban montando un estudio de grabación para o seu propio uso particular, co beneplácito do señor alcalde. E despois aínda hai quen se pregunta que rompeu o... E despois pregúntanse vostedes por que rompeu o tripartito. Esperemos que non sea así. Señora Barreiro, continúe, por favor. Esperemos. Por favor, señora... A verdade... Señora Barreiro, continúe. A verdade é que, lendo a iniciativa, atopámonos con tremendas faltas á verdade. Porque, mire, as unidades de atención aos drogodependentes naceron no ano 93 e tuveron o seu máximo impulse co Plan Nacional contra as Drogas, alá polo ano 2009, cando se trasladou a Portugal o noso modelo. Non ve vostede a inventalo porque se estaba inventado, e o traballo estaba a pleno rendimento antes de que vostede collera o cargo para dedicar recursos públicos e montar ese estudio. E para desmostrar algunha mentira máis que vostede di aquí, e creo que, ademais, teremos ser serios e rigurosos, porque sí que estamos a falar de persoas, de seres humanos con problemática, teño que decirle algunha cousa máis. Porque transferir as unidades que vostedes están sempre votando contra da Xunta aos Sergas é un compromiso da Xunta de Galicia desde fai tempo. Sendo as trabas e demoras da FEGAN as que demostraron o seu incumplimento. Sí, porque ademais non é sinxelo, non é unha labor sinxela que se fai da noite para a mañán. A Xunta se estaba financiando ademais estas unidades, estaba financiando o persoal, aportando ademais profesionales ante as dificultades que había de contratación. Os orzamentos da Xunta de Galicia para este ano 2026 establecen unha partida de 4,8 millóns para apoiar financieramente as transferencias destas unidades e co obxectivo de que estas unidades poidan estar integradas nos Sergas a partir de 1 de xaneiro do 2026.
Agora ben, a integración no sistema público de saúde é un proceso complexo que require da máxima colaboración institucional e da máxima implicación de todos os implicados, a Xunta, a FEGAN, os concellos. Polo de agora, sabemos que a Xunta tuvo que perseguir a municipios para que achegaran a información e facilitaran o proceso de toda a integración. Unha vez que a colaboración da FEGAM fixo posible construir estes grupos de traballo entre a Xunta e a FEGAM, púxose en marcha o proceso para recabar toda a información sobre o personal das UADs, os eixos inmobles e os custos económicos do proceso e formular propostas para levar a cabo a integración. Traballos que deron a situación que agora temos en riba da mesa. Mentres tanto, todos estes anos a Xunta mantiña un convenio coa FEGAM para financiar a actividade asistencial das UADs. Os importes dos orzamentos eran de 4.022.800 euros e a FEGAM distribuía entre os concellos conforme a criterios propios. No caso de Ribeira era un torno de 380.000 euros. No marco dos orzamentos do ano 26, a Xunta de Galicia vai invertir un total de 4,3 millóns de euros, como dixen antes, para a dotación dos custos de persoal e 5.000 euros para sufragar os custes de mantemento dos locais nos que se sitúan estas unidades. E isto para 1 de xaneiro do 26 sexa unha integración totalmente efectiva no Servicio Galego de Saúde das unidades municipais de atención aos drogodependencias, un obxectivo que a Consellería de Sanidade ven traballando con intensidade nos últimos meses, no marco da comisión mixta que falaban vostedes antes pola Xunta e a FEGAM para o traspaso destes dispositivos Vaya rematando, municipais. señora Barreiro. Trátase, por último, de ofrecer unha atención máis integral, máis coordinada para atender ás problemáticas que sofren estas persoas e a saúde mental. Polo tanto, é dado que o punto número 2 da iniciativa vai ser feita polos Sergas, é dicir, que sería a que trataría directamente coa Tesorería Xeral da Seguridade Social, e que nós non imos a continuar con este despilfarro, solicitamos a votación por puntos. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Barreiro. Para rematar, señor Furones, ten a palabra. Muchas gracias, señora alcaldesa. Bueno, vamos a ver, situación de riesgo, me explicará por qué. Porque evidentemente se cambió la denominación a la unidad, porque las conductas adictivas son conductas adictivas, unas son con drogas y otras, pues es, por ejemplo, tener el ordenador delante cuando uno tiene que hablar en el pleno. Política de tierra que me da, me dice, bueno, pues me dirá usted en qué queda la partida de sanidad, al final en este momento que ya no me hago raro de ella, y habla del famoso convenio de la FEGAM. El convenio que firmaba la FEGAM con el Sergas venía impuesto unilateralmente porque no se negociaba. Y sabe usted, señora Pouso, igual que yo, que este año se propuso pagar el 70% del 70% que ya se había firmado el año anterior, con un 30% adicional si se justificaba el gasto en caso de que fuese necesario o con unos criterios que eran los propios del Sergas. Hay que recordar también que esta unidad tiene asignadas 2 plazas de psicólogo en la relación de puestos de trabajo de este ayuntamiento. Una de ellas, a día de hoy, todavía sigue sin cubrir, la otra llevaba varios años sin cubrir, a pesar del fallecimiento de la anterior titular, que por supuesto ahora está cubierta, eso ya me encargué yo personalmente, y me habla de que si la sala de grabación, señor Mariño, ya existía. La cerró usted, por cierto. La sala de pintura también existía, esa sigue sin abrir. Yo lo siento, no tengo experiencia en pintura, yo imagino que usted pintar sabe bastante. La cerró usted. Hablábamos del cumplimiento y del acuerdo de miles de años de intención de integración en el Sergas. Por supuesto, estamos hartos ya de cronogramas que no se han cumplido una y otra vez. Me habla de sillones y sillas giratorias. Giró la suya, que ahora mira en sentido contrario. Pero los trabajadores de la unidad de conductas adictivas creo que tienen derecho a sentarse toda la mañana en su puesto de trabajo en una silla que sea de una calidad algo mejor que estas que nos ponen ustedes aquí, que todavía se desmontan. Cuarto milenio. Bueno, afortunadamente todavía estamos en el tercero. Al cuarto veremos si llega la humanidad. Señora Pouso, usted forma parte de la Comisión de Patrimonio. Imagino que estaría al tanto de todas las gestiones que se hacían, porque tendría que poner los puntos sobre las IES, todo lo que se trataba allí. Yo entiendo que ustedes le tienen aversión a la psiquiatría y a la psicología. A lo mejor eso... podemos hablar de la excusatio non petita. Y entiendo que a la sanidad le interesa tampoco, que hasta se ha retirado de una actividad relacionada con ella.
La terapia asistencial no solo consiste en darles metadona a los usuarios, ni en mandarles que vayan a hacer palitos, sino que consiste en que esta gente se pueda volver a integrar en esta sociedad. Insisto, me habla usted de que yo vengo a inventar. Yo no invento nada. Yo no soy experto en drogas. Yo soy médico, pero experto en drogas no. Pero sí, tenemos una figura en valor que, por supuesto, forma parte de esta UCA y que fue uno de los principales impulsores del Programa Nacional de Drogas de nuestro estado vecino, de Portugal, sí. Sí, aunque luego la corporación en su momento, señor Furones, por favor. Enseguida, en su momento decidiera no renovar los certificados que acreditaban semejante cosa, como el ENOR o como, bueno, las nécoras de oro que tanto tiempo se merecieron. Bien, no, tampoco me quiero extender mucho más. Muchas gracias, señora alcaldesa. No tengo ningún inconveniente en que se vote por puntos, evidentemente, siempre y cuando, pues eso, al final lo que consigamos sea tener una unidad que funciona con todas las conductas adictivas y que no se desmantele, por favor, que no queremos seguir teniendo el psiquiatra, el psicólogo, el trabajador social, la analítica, todo, Furones. el taller de carpintería, todo junto. Gracias. Muchas gracias. Ben, pois un par de cousiñas para rematar. Vamos a ver. Aquí falase da UCA como se a UCA nacese fai 2 anos e medio. E a UCA naceu fai moitísimos anos e a UCA é un servicio de éxito absoluto desde o ano 93 que naceu. Creo que gracias ao labor de todo un equipo unido, dun equipo profesional e dun equipo integrado que levan, pois, na súa inmensa maioría traballando xuntos moitísimos anos. Creo que aí está o éxito da UCA. Creo que tamén, vostede, señor Furones, facía mención aquí, parece que está descubrindo a pólvora, realizáronse proxectos de restauración de elementos culturais diferenciais como dornas, traballos na illa de Sálvora, colaborouse con asociacións. Bueno, eso vense facendo desde moitísimo antes de que vostede estuvera aquí, quero decir, moi ben, me alegro moitísimo e de verdad vostede o seguiu facendo, pero eso xa ven de moito máis atrás. É verdade que tamén o anterior goberno do señor Ruiz fixo unha inversión aí da envolvente térmica de preto de €500.000 de euros. Decía o señor Pérez Barral que se cambiaron as placas solares tamén, inversións conseguidas no goberno do señor Ruiz. E, bueno, un pouquiño a conto do que comentaba o señor Mariño, é verdad que a subvención, cando cheguei a este concello, tiven que ir a prisa e correndo a Facenda a facer o certificado digital para poder asinar o convenio ca FEGAM, porque efectivamente remataba o plazo. Iso é unha realidade, foi así. Do mismo xeito que o segundo día que cheguei á alcaldía do Concello fun a UCA e xa me adiantaban por teléfono que a UCA iba a deixar de prestar servicio municipal a partir do 1 de xaneiro. Era a primeira noticia que eu tiña, falei cos técnicos, parte deles están aquí ao meu lado, e neste Concello nadie sabía nada dese tema. Polo tanto, era un tema que nos viña completamente de novo. Eu non sei se vostede, como responsable, tiña notificación deso. Aquí, os técnicos, estou falando, sí, a parte de patrimonio, pero tamén hai unha parte, creo que a parte máis importante, porque a parte de patrimonio efectivamente é importante, e ese edificio pertence á tesourería, e será, pois, o Sergas o que faga agora xestións ca tesourería para quedarse co edificio. Pero creo que a parte que máis nos importa a todos é a dos profesionais, porque son persoas, porque, como digo, son profesionais, porque levan moito tempo, porque teñen unha dilatada experiencia no que é, pois, o trato, neste caso, pois, de todo tipo de conductas que se tratan na unidade. Polo tanto, desde ese momento tamén nos poñemos a disposición dos profesionais, porque creemos, efectivamente, e xa dixemos públicamente, que son o máis importante. Creemos que neste senso non debe quedar ninguén, absolutamente ninguén, no camiño. A parte inicial da proposta que temos por parte da FEGAM efectivamente fala de que se vai a integrar a toda a plantilla da UCA, a toda esa plantilla que forma parte da RPT, que son en torno a unha dúcia de traballadores. Despois os traballadores pois terán opcións de poder integrarse no Sergas, neste caso, ou terán esas opcións de estudar pois a posibilidade de quedarse no que é a administración local, se efectivamente pois se así o queren e así atopamos pois unha reconversión dos postos. A min tamén me gustaría reseñar que hai moitos traballadores
que tiñan unhas expectativas xeradas polo anterior goberno das que aquí se descoñecía por parte de moita xente. De moita xente. A min, nos primeiros días, falousome de prejubilaciones con contrato de relevo, de contratos de acumulación de tareas, e aquí non había absolutamente nada de nada xestionado nese sentido. Polo tanto, eu quero poñer aquí de manifesto que se está traballando, é un tema dos que máis traballo nos están dando, porque, efectivamente, como dixen antes, non queremos deixar a ninguén no camiño, queremos que esta transición sexa o máis beneficiosa posible para todo o personal da UCA, e, polo tanto, neso vamos a traballar. Saben que teñen a man tendida deste goberno e que, dende logo, nós, todo o que lle digamos, pois vai a ser basado en feitos e en posibilidades, por suposto, legais e racionais. Así que eu creo que parte de toda a corporación é que se leve a cabo esa integración pois do mellor xeito posible, mantendo tamén ese servicio óptimo, como non, para os usuarios, e, como digo, que dende logo siga todo funcionando como atado agora. Así que eu creo que en ese sentido estamos todos no mismo barco. E con respecto pois a votación por puntos, vamos a pedimos yo ambos os grupos. Tome a palabra, señora Pouso. Por alusión, señor Barral. No, simplemente por alusións aclararlle que efectivamente vostede dixo ben cando dixo que eu formaba parte desa Comisión de Patrimonio, de acordo? Pero a Comisión de Patrimonio o que se encargou era de presentar a situación, cal era a situación dos edificios onde se prestaba o servicio, con todo o inventario que había neses edificios, para traspasar a información a esa comisión para que a tuvera o Sergas e para negociar esa integración que o Sergas asumira todas esas instalacións. Pero unha cousa é formar parte dunha comisión de patrimonio e outra cousa é ter competencias para asinar o convenio da financiación. E, señor Furones, no que vostede facía referencia de que estará moi desacordo, pero o ano 2025 o personal pagámoslle puntualmente. E era ou que ollemos subvención, a aportación dos Sergas que nos dan, ou quedamos sin nada. E mellor que a facer un furado máis grande do que xa temos, pois digo eu que será asinar ese convenio. Inclínome a pensar que vostedes non quixeron asinar o convenio para intentar botar balóns fora e evadir responsabilidades. Xa non quero ir máis alá e pensar en esas malas intencións. Vale, senón gracias eso, pola pero a aclaración, señora competencia Pouso. para firmar o Gracias convenio pola aclaración, era señora do Pouso. alcalde e vostede sábeo perfectamente, señor alcalde. Vamos a pasar á votación. Mire, señor Pérez Barral, a señora Pouso estaba falando no uso das alusións á súa competencia, neste caso, como a concelleira. Polo tanto, creo que no resto de concelleiros a oposición non ten dereitos e a señora Pouso sí. Está o tema rematado. Vamos a pasar á votación. Está claro. Vamos a votar por puntos, tal como solicitaron aquí varios grupos e aceptou o señor Furones. Gracias, señor Furones. Ben, pois vamos a pasar a votación do punto número 1. A Corporación Municipal de Ribeira solicita a transferencia da unidade de condutas aditivas aos Sergas, evitando o desmantelamento da mesma. Votos a favor do punto número 1. Unanimidade, moitas gracias. Pasamos á votación do punto número 2. A Corporación Municipal de Ribeira insta ao Goberno local e a Xunta a finalizar a restauración do edificio, especialmente rematar e usar de forma correcta a sala de gravacións. Pasamos á votación. Votos a favor do punto número 2. 8 votos a favor. Votos en contra. 13 votos en contra. Pasamos ao punto número 3. A Corporación Municipal de Ribeira insta a que se continúe adiante cos proxectos formativos e terapéuticos postos en marcha polo Goberno local, tendo en conta a finalidade da UCA. Votos a favor do punto número 3. Unanimidade dos presentes. Moitas gracias. Ben, pois non hai máis puntos na orde do día, pero si temos pois unha petición dun veciño conforme ao Regulamento de Participación Cidadá, José Antonio Pérez Martínez, que si quere pasar a dar lectura á súa petición, pois adiante.
A última vez que intervín para facer unha petición, o señor Vicente Mariño tomou a palabra e fíxome unha corrección pública arredor de a miña expresión de que eu viña aquí, iba a estar aquí ad eterno. E fixo esa corrección pública, eu sempre estou disposto a aprender, dixo que non era correcto, que o correcto era dicir in eternum. Gracias por eso, pero quero ensinar como Universidade de Santiago, Facultade de Historia, utiliza a expresión ad eternum. As dúas son correctas. Gracias. Tomou a palabra porque a solicitou e doulle ao señor alcalde para resaltar algunha cousa das que eu estaba dicindo. En realidade non resaltou nada, remachou. Esa foi a súa actitude para decir que o que se solicitaba, que era esa solicitude estaba firmada por 7 traballadoras do centro de día público de Ribeira, 7, aparte de outras persoas, para afirmar que non se ia mover aquelo en absoluto, que non iba a haber ningún movimento semafórico. Me gustaría saber en que consiste eso de movimento semafórico. Se pode ser. Que se solicitaba daquela? Daquela solicitábase simplemente que se movera un pouquiño a caseta da 11 para facilitar o paso das furgonetas, do transporte público do centro de día. Porque o acceso dos vehículos privados sempre se facía. En cambio, sempre se estaba a facer o traslado dos pacientes desde, digamos, a acera con un recorrido de uns 20-30 metros. Non se me volveu a dar a palabra. Eu cheguei aquí, porque entre medias pasaron cousas, eu cheguei aquí con esta fotografía. Este é meu pai. Xa morreu a 19 de maio. Voulles a enseñar a vostedes como era trasladado, mentre se decía que non. Fotografías que xa algúns conocen. Mentras se afirmaba que eso era bo así. Que isto era moi bo para os pacientes, porque as persoas que van ao centro de día son pacientes de Alzheimer e de enfermedades asociadas. Así. Ou así. Entre medias, para a solución deste tema, entre medias pasou algo. E é que isto veu na señora Barreiro, esta fotografía, e animoume a continuar. Entre medias pasou que houbo en Valencia e houbo en Madrid, digamos, 2 incendios. No de Madrid resultou a morte... Señor Pérez, quedalle un minutiño, vale, sí, para que saiba. Sí. Pero eu levo aquí, vostede sabe que eu levo aquí todos, absolutamente todos os plenos e nunca se me dou a palabra. Eu acabo ya de dar, sí, e digolle que lle queda un minutiño. Vale. Para que o saiba, simplemente, no continúe. No. Vostedes saben perfectamente cal é a situación e que é o que se pide. Simplemente vou enseñar outra fotografía que simplemente sigue estando. Este é a parte de arriba do acceso a ese centro de día. Demostra
como hai un peligro evidente no edificio Santa Uxía. Isto demostra que pode haber un incendio e o único acceso e o único lugar de evacuación que ten ese centro de día é precisamente a porta que dá acceso a esa rúa travesa. Por suposto que xa se conseguiu que entraran todas as furgonetas todos os días. E conseguino simplemente porque informei seriamente a Gadea de que o centro de día público é un centro sanitario. É un transporte sanitario, que vai ese transporte de porta a porta, non de unha porta a un aparcamento. Que solicito? Ahora, o que solicitei xa entonces, é que non se fixo caso. Cal é o plan que ten o Concello para este centro de día facer unha correcta evacuación do, evidentemente, o edificio Santa Uxía, que é o máis elevado da Ribeira, que está entre calesas estreitas, algunhas delas donde non pode entrar un camión de bombeiros, o calesón do Bahía, por exemplo. E que resulta que aparecen bloqueados esos dous calesóns con, nun lado, unha cabina... Remate, señor Pérez, por favor, que o pido. Unha cabina e, no outro lado, un elemento para a extracción de auga. Só digo unha cousa, non é o único lugar de Ribeira. Conocen ustedes onde estaba o Cambeiro? Remate, señor Pérez, por favor. É hoxe en día unha plaza pública. Aí tampouco poden entrar ningún medio de socorro. Ningún. E por qué? Porque está unha cabina da 11 xusto no centro. Que xa se pasou uns cantos minutos. Moitas gracias pola súa intervención. Gracias. Pois unha vez escoitado ao señor Pérez Martínez, trataremos tamén de manter unha xuntanza cos responsables do centro de día para avaliar pois a situación. Hai que dar redacción de conta dos decretos da alcaldía, do informe de resumo anual de actuacións, control financiero e intervención, non habendo mocións de urxencia nin rogos e preguntas, pois levantamos a sesión. Moitas gracias a todos os presentes.